presentaron enmiendas. Para defensa de la misma, tenga palabra la señora Solla. Gracias, presidente. María Isabel tiña 65 años, Concepción 38, Divina 46, Beatriz 30, María José tiña 71, María 41, Silvia 33, Amaya tiña 4 años y Candela 9 años. Non vou falar dos números, das cifras. Son persoas, son mulleres e foron asasinadas no ano 2015. E con eses datos e cos datos de que o machismo se está a incrementar na sociedade, que denuncian todos os actores que traballan neste eido, que a feminización da pobreza se acrecenta e se acrecenta dende o inicio desta crise estafa, deberá ser obrigatorio que os gobernos asumisen que as políticas que se están a practicar non non son satisfactorias, senón que están a incrementar precisamente a desigualdade. Onte vivimos aquí un debate estéril, frío, parecía de a ver quen fixo máis ou menos, se as leis as conseguira un partido e non as mulleres, ou se o Partido Popular fixera non sei cantas cousas nesta legislatura. Pero mire por onde esas cousas non se están a facer ben ou non se están a facer directamente, porque temos sobre a mesa os datos e a realidade que vivimos as mulleres cada día. Hoxe traemos aquí a verdade de que non pode subirse a esta tribuna, que é a metade da poboación deste país. Porque esa desigualdade a sufrimos todas as mulleres e esa desigualdade que está acrecentada precisamente por todas as políticas que se están a tomar dende o inicio desta crise, pero tamén dende antes, é o caldo de cultivo da violencia de xénero. O denuncia o informe Sombra, o informe da CEDAW, da Convención sobre a Eliminación de Todas as Formas de Discriminación contra a Muller das Nacións Unidas. España non cumpre, suspenden igualdade o Estado e suspenden as comunidades autónomas. Sobre o contexto xeral, dignos a CEDAW. O Comité observa con preocupación que a crise financiera e económica e as medidas de austeridade adoptadas polo Estado tiveron efectos negativos en todas as esferas da vida das mulleres. Non se fixeron estudios nin avaliacións para vixiar os efectos da crise en función do xénero. Incluso en tempos de crise económica e restriccións fiscais deben realizarse esforzos especiais para respetar os dereitos da muller, manter e ampliar a inversión social e a protección social e empregar un enfoque que incorpore as cuestións de xénero. Temos unha fenda salarial dun 19,3%, non existe plan ningún para abordala, todos sabemos que as mulleres cobramos menos, non hai intención da Administración de remediar absolutamente nada disto. O paro entre as mulleres, tanto no Estado como en Galicia, é maior, precrise, pero sobre todo poscrise, a diferencia salarial, esta que me refería, causa unha diferencia na capacidade adquisitiva duns 4.500 euros anuais e, polo tanto, causa tamén unha diferencia, unha base de cotización menor de 320 euros mensuais, o cual é unha barbaridade e redunda, obviamente, nas pensións que teñen a posteriori as mulleres e que teremos as mulleres. E, polo tanto, é alongar o modelo de pobreza feminina. Todo isto o denuncia tamén especificamente o informe na súa páxina 10 referente á situación económica. O comité di: o comité preocupalle que as medidas de austeridade adoptadas en resposta á crise económica e financiera tiveran un impacto grave desproporcionado nas mulleres, en particular nas mulleres con discapacidade, nas mulleres maiores e nas traballadoras domésticas. A persistente desigualdade salarial por razón de xénero superior á media da Unión Europea, pola segregación vertical e horizontal no mercado de traballo e pola concentración das mulleres no traballo a tempo parcial, o que afecta negativamente o seu desenrolo profesional e prestacións de xubilación, a escasa representación feminina nos postos directivos e que o Estado parte non ratificara o convenio sobre as traballadoras e os traballadores domésticos. As mulleres adicámonos tamén máis ao traballo parcial, non porque queiramos, senón porque non hai outra cousa. A proporción no Estado no que 1.983.000 mulleres adícanse ao traballo a tempo parcial fronte a 767.000 homes é prácticamente igual en Galicia,
E máis non só nos adicamos porque non exista outra cousa, senón porque as mulleres seguimos adicándonos ás tarefas de cuidado de maiores, menores e dependentes. E porque, debido a esa fenda salarial, se hai que prescindir de algún salario nunha vivenda ou nunha familia na que exista unha parella home-muller, suele ser o salario inferior que característicamente suele ser, ademais, o da muller. E, polo tanto, é a pescada que se traba a cola. A Organización das Nacións Unidas pon, polo tanto, énfase na reforma laboral e nos recortes en materia de dereitos que están expulsando as mulleres do mercado laboral e facendo que cada vez teñan salarios máis precarios e, polo tanto, menores cotizacións. As mulleres estamos recoñecidas como cuidadoras en xeral pola sociedade e, sin embargo, non por parte do goberno. Hai que lembrar todos os recortes que sufriu a lei de dependencia, esa lei de autonomía, a eliminación do recoñecemento como cuidadoras habituais por parte da administración, ese recorte nas prestacións das persoas cuidadoras, e hai que lembrar tamén esa pobreza feminina que implica que en Galicia o 60% das persoas que agora mesmo cobran a Risga sexamos ou sexan, en ese caso, mulleres. O informe denuncia tamén a situación das mulleres en condicións máis desfavorecidas e dinos que lles preocupa especialmente a situación das mulleres migrantes, das mulleres romanís, das mulleres maiores e das mulleres con discapacidade, e fala tamén da desigualdade que as mulleres teñen no rural no acceso aos seus dereitos. E obviamente suspendemos tamén no concepto da saúde para as mulleres. O informe volta a castigar por esa restricción no dereito ao acceso ao aborto e tamén no acceso á saúde das mulleres migrantes. Di o comité que lle preocupa a emenda legislativa do Real Decreto Legislativo 16/2012 que exclui as migrantes en situacións irregulares da cobertura sanitaria, que representa unha oportunidade perdida de identificar as vítimas de violencia de xénero, de trata e de prestar asistencia ás vítimas de violencia sexual. Que o proxecto de lei que contempla a posibilidade de que o aborto nas menores de 16 a 18 anos de idade dependa do consentimento dos pais, cuidadores ou tutores de ser aprobado, daquela ainda non fora, agora sí, pois representaría un problema tamén, e que o presuposto para as mulleres que viven con VIH reduciuse, e eso tamén preocupa as propias Nacións Unidas. Suma e segue, e tamén suspendemos en violencia contra a muller, o cal xa é, pois, probablemente a gota que soborda o vaso. Di o comité que se ben observa a existencia dunha lei específica, está alarmado pola prevalencia no Estado parte da violencia contra a muller, incluída a violencia sexual, e pola alta porcentaxe de mulleres que morreron como resultado da violencia de xénero nas relacións de parella, especialmente preocupado por estas cuestións. Hai que a lei orgánica non abarca a gama completa de violencia de xénero fora da violencia na parella, que o número de nenos e nenas asesinados polos pais no exercicio dos seus dereitos de visita incrementouse, que o deterioro dos servicios de protección das mulleres que son vítimas da violencia doméstica nas distintas comunidades autónomas, en particular a limitada disponibilidade das casas de acollida para mulleres e nenos. E isto é prácticamente só un resumo. É dicir, para a Organización das Nacións Unidas, o Estado español e as diferentes comunidades autónomas, suspendemos en violencia de xénero, en igualdade, en saúde, en emprego, en dereitos sexuais e reproductivos, na reparación das mulleres vítimas do franquismo, nos CIEs, nas empregadas domésticas, na representación das mulleres na toma de decisións, nas políticas de austeridade, nas políticas sociais, nas relacións laborais, na migración, na discapacidade, na educación, nos estereotipos, nos medios de comunicación e na xustiza. E, polo tanto, isto é unha emenda á totalidade ás políticas do Partido Popular durante os últimos 8 anos. Este resumo é parte do resumo
que fai a propio comité, a propia CEDAW, sobre os dous últimos informes, pero é que no pormenorizado nos solicitan que, por favor, tomemos unha serie de medidas recuperando o Instituto da Muller, os niveis de atención á dependencia, ratificando o convenio sobre as traballadoras domésticas, que se diminúe o impacto das medidas de austeridade nos dereitos humanos, que se protexa as mulleres migrantes, que se devolte ese dereito a sanidade universal e o aborto, que se revisen os libros de texto, que se repoña a educación para a cidadanía, etcétera, etcétera, etcétera. A Organización das Nacións Unidas, remato xa, fai unha emenda a totalidade a este goberno. Pregúntome se van facer caso os organismos internacionais ou se van seguir dando a espalda o máis obvio, que a igualdade non existe e que coa austeridade as mulleres cada vez estamos máis desprotexidas. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Mixto, señora Iglesias. Gracias, presidente.